hai unha avaliación da continuidade e, polo tanto, para saber a utilidade desas medidas e desas axudas tamén hai que avaliálas. Que inclúe a investigación, non só a innovación e tamén a cooperación, que o objetivo non só sexa o da economía puramente competitiva ou liberal, sino outro tipo de economía. No apartado é que a innovación non sexa, pois só, obviamente, outra vez o objetivo, senón tamén o emprego de calidade, porque estábamos falando que temos sobre a mesa a precariedade laboral que sufrimos as mulleres, non? Relativos pois, as duracións das xornadas, relativos aos dereitos das xornadas, e, polo tanto, para apoiar as iniciativas empresarias, tamén sería imprescindible que se dotasen de emprego con calidade. Relativo a corresponsabilidade, pois tamén o temos defendido nesta Cámara e pedimos que no punto 2.5.2 que fala das escolas infantis nos polígonos industriais co que nos estamos de acordo se inclúa tamén esas escolas infantis para os centros de administración pública priorizando os de maior tamaño. Temos centros de facenda, temos centros sanitarios, centros de xustiza e a día de hoxe son escasísimos os que contan con algún tipo de escola infantil. Relativos permisos de maternidade, paternidade, adopción e lactancia pedimos que se inclúa un punto que solicite que se cubran esos permisos en administración porque vimos outro día na Comisión Quinta como non se está a facer e o Partido Popular votou en contra de cubrilos. E pedimos tamén que esas baixas maternais pues tamén se estendan ás baixas paternais que sexan intransferibles e que ademais teñan a mesma duración para impulsar esa corresponsabilidade. Remato xa, entendemos que a igualdade debe ser unha tarefa pues, prioritaria deste goberno e parece ser pola importancia que se lle está a dar non só na sesión de control, sino nestas bancadas e co caso que se lle fai as imputacións por acoso sexual, pues que non está a ser así. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Solla. Grupo Parlamentario Mixto, señora Iglesias.